Hola, bienvenuti a tutti a Volta Coprati, o unico programma da televisione in diretto e de cocina. Ma ben o vivo, che è come dicono gli italiani. Ai, signori, signori, se ainda non nos siguen nas redes sociais, arroba Volta Scoprato, ahí temos penduradas todas las recetti che facemos todos los días do ano e che cociño eu, Francesco Cagnotti. No, che cociñan duas personas maravillosas. Que pasen, por favor, a ver se me acordo dos nomes, Luciana e Giuliano, un applauso per tutti, per favore! Ai, mamma mia, che cosa meravigliosa! Oh, se no, molti comprati, ho vivo! Ferrari! Perché mi raspanto? Ferrari, Bologna, Milano, internazionale! Lamborghini! Lamborghini! Che ci passa, cagnosa? Ai! Come cansa essere italiani! Perché verra è molto! Manciamo aire, tutti! Mario, come state? Non tanto come a te. E sto di meraviglia. Mirate, mirate, che tatuaggi italiani stanno. Italianissimo. Fisci un po' italiano, perché italiano? Perché vi stanno italiani? Cioè, vengo super italiano. Non è un annuncio di una colonia. Queste vacazioni. Questo è tutto per colpa della super proposta che abbiamo oggi. E che nos trae Rosy de Ferrole! Hola, soy Rosy, veño de Ferrol e vou facer unha receita de pasta carbonara. Primeiro cozo os espaguetis, os deixo cocir, elaboro a salsa. Boto bacon, engadolle a nata, deixo que se vaya evaporando un poquinho ca nata e despois engadolle a yema dun ovo ou dous. Por encima lle boto un poquinho de orégano. A pasta cando teño no... Pois a ver se estes cociñeiros que están aquí hoxe me din outra receita de facer a pasta. Na casa estamos cansados de comer carbonara. Mando un saúdo a toda a familia. Un bico. Felicità, felicità. Senti nell'aria ci sta la nostra canzone. La felicità. Giuliano Mato ce vai a cociñar. Veña, Giulio, que vas facer? Giulio, non? Giulio, Giulio. Giulio, pois mira, vou facer estes espaguetes que teñen un burato, ves? Espaguetes, burato? Son espaguetes furaos, como paellinhas que chaman bucatini. Espera, a ver. A convidada pedía ideas. Eso estou dando unha idea. É tanto como facerlle un burato espagueti, eu creo. Non lle fixen eu, Vini, veñen así. Non, é verdade que ten un burato, veñen así. Non, fixenlle eu. Bueno, se botaches, se botaches todo o día. Cober biquí. Facendo un burato espagueti, xa me das unha. É unha receita que, en realidad, en orixe é con espagueti. Pero, desta maneira, é máis rico, é máis divertido. É máis divertido, na máis. A matrichana. Da zona de Matriche, a cerquiña de Roma. A matrichana. Unha salsa super sinxela e super rica, xa verás que resulta. Xa vas facer espaguetis. Espagueti, no. Bucatini. Bucatini. Espagueti furado. Ah, espaguetis con burato, bucatini. Vale, vale. Bucatini, fine, fine. Bucatini a matrichana. Exactamente. Así, así me gusta. Con pomodorini. E Luciana... Lucia. No, Luciana. Puxeronme Luciana. Equivocaronse. Ah, eres un tío. Luciana, Lucia, Lucia, que vai facer? Conchiglioni. Conchiglioni. Pero perde todo que se chaman así, non? Chamanse así, conchiglioni. Que son como cunchas. Como cunchas, sí. Así grandotas. Ímolas rencher. No. Cunha boloñesa. No. E ímola acompañar cun pouquinho de bexamel. Cunha boloñesa? Sí. Está riquísima a boloñesa. Se sale ben, sí. Eu cos espaguetes. Vale, ti cos espaguetes. Pois, señoras, señori, señorini, o que sexades, o que estades na casa vendonos hoxe, porque non entende nada mellor que foder, ou porque vos gustou o programa, hoxe cociñamos matriciana con chiglioni. No Volta Scoprato marchamos con Giuliano. Non tropieci. No, vamos, venga, Giuliano, arranca per tutti. Xa está fervendo aquí a auga. Si, a auga puxémosla a ferver, pero vamos a empezar primeiro por outro lado. E hai algún momento no que poida quitar a guitarra? Xa veremos. Vale, cando me digas ti. Cando queiras, o quita xa. Veña, contalle a Galicia como vas ir facendo. Temos o primeiro de todo, temos o guanchale, vale? Vale. Que papada. Moi ben. Que podemos sustituir por tociño terfebrado. Claro, porque a mellor hai xente que che di, o guanchale é máis complicado de mercar, ou é máis caro, tal. Unha papada de porco. Unha papada que, a diferencia que ten, esta está fumada, é curada e ten pementa negra. Pementa negra podemos ir a botarnos. Pero ese, por exemplo, cando fan o guanchale, eles boten de pementa negra, xa? Si, si, no, este é o auténtico guanchale, vale, que ten pementa negra. Entón, vámoslo cortar, isto podemoslo cortar en taquiños, pero como ven loncheado, vámoslo cortar así en tiriñas, vale? Sabes que está moi rico, porque ten así como grasinha, pero está riquísima esa grasa, sabes? Si, home, claro, como toda a grasa, toda a grasa está rica. Toda a grasa está, sí, é verdade, é verdade. Por eso... Si, si, a única que non me gusta é a miña, do micharito. Vale, vale. O que che digo, podemos sustituir por tociño terfebrado, que sí que eu recomendo, cando sustituís por tociño terfebrado, botar un poquinho de pementa negra
o grano es machacado, simplemente botado, para que recorde un poquito. Ah, porque machacalo de maíz abre mucho más sabor. Abre mucho más sabor. Mira, pues botamos un poquito de aceite, porque aquí esto va a soltar grasa también. Muy bien. Entonces, ay, que para que entra la mano. Botámoslo. Muy bien, muy bien. Botámoslo guanchado. Mira, a pasta vamos a poñer a cocer un poquito más tarde. ¿Por qué? Porque esta pasta es de una cocción muy corta. O fabricante, que siempre tenemos que hacer caso. Es algo que decimos siempre, ¿no? Cuando cocemos pasta, no hay pasta que hacemos muchas veces aquí con Begoña, por ejemplo. Cuando cocemos pasta, muy importante y fundamental, hacerle caso. Cuando falla Begoña, falla caso Begoña, que a fabricante. Por eso, que a fabrica ese él, ¿no? Si no, fabricante, caso, ¿vale? A fabricante. Esta recomienda entre 6 y 8 minutos. ¿A ti qué vas a hacer? Pues ¿tirar a 6 o tirar a 8? Vamos a llevar 7, ¿vale? Entonces vamos a esperar un poquillo porque no tenemos tiempo. Esto, mira, se empieza a recender. Que van a recender. Mira, o guanchale o tociño, si queremos, ¿vale? Y vamos a botar, esta es una pasta que pica un poquillo, ¿vale? Uf, qué bien. Vamos a botar 4 rodillas de esta pimenta, ¿vale? De esta pica. Muy bien, la gente de acá se fai espagueti. O no fai, pues que nos chame a Vueltas Comprato. 664-483-419 es el teléfono del programa italiano galego en directo de la cocina de televisión de Galicia. Tienes que chamar y, por supuesto, repartimos, Xulio Mato, 50 euros de una vez. Y 50 de la otra. Muy bien, ¿eh? La televisión. ¿De qué? Ahora, ¿cómo dices Galicia? ¿Cómo dices Galicia? La televisión de Galicia. Bueno, más o menos. Del espagueti. Vale. Bueno, chamádenos si podedes pasta o si podedes fresca, que siempre nos interesa saber si cociñades vos a propia pasta o a mercades. Contade o no a Vueltas Comprado 664-483-419. Xuli, mira, dame voltiñas. Claro, que quede ben crocante todo, ¿vale? Y le falta un poquiño. E despois voy a botar ahí medio vasillo de viño branco, que non sexa moi afrutado, ¿vale? Para que non contamine moito o sabor afrutado. Que sexa máis ben seco, ¿vale? Vámoslo a botar, que coza un poquiño e retiramos. E despois te sigo contando. ¡Oh, qué bomba cara, tío! Otra guerra que perdiche, italiano. ¡Saltóme a grasa a cara! Bueno, hombre. ¿Pero esto qué es? A mí saltóme no... Mira, bueno. Mira, como si ya está todo crocante... Pero ti xa estás mayor. Ten cuidado, patrón. Ti xa estás mayor, no estás de mover, pero eu sí. ¿Entendes? No, hoxe estás de mover, que estás tatuadito. Mira, o viño, e deixamos que reduza un pouquinho, e xa vou retirar e vou seguir cos tomates, ¿vale? Bueno, antes de nada, quero dicirlle a Galicia que esta tatuaxe, máis esta tatuaxe, foron pintadas por este hombre. Rocío, que é Rocío. Rocío foi a que encheu o color que é o millor. Foi a que lle dou. A nosa compañera, foi a que lle dou o toque. Deu o toque bonito. Pero sin perfil non había cor, Bueno, xa certo. Quedou lle bastante ben. Veña, imos con Luciana a ver que é o que fai ela. Veña, vamos para o... Cantaré. Esta é unha das minhas cancións favoritas, Temazo, Temazo. Temazo. Moi ben. Luciana, contame, por certo, a xente sabe que está todo en Spotify, temos a nosa listaxe aí do Vueltas Comprato, podedes buscala, seguirnos, compartir a maravillosa música que temos sempre neste programa que enchemos os corazóns de Galicia inteira. Lucía, veña, como vas ir? Pois mira, temos aquí a pasta xa cocendo, tamén igual que Xulio, e aquí estamos, vamos preparar a boloñesa, vamos poñerlle unha base con unha ceboliña e un pemento vermello. Vale. E ímolo deixar sofritir nada, un pouquinho, porque despois o tempo vai ser xa de cocción co tomate. Tá, eu teño unha dúbida co teu prato, que dixetes que iban ser cunchas, recheas, entón que vai levar dentro a boloñesa, a cuncha. Exacto. Ah, que guai. Vai a boloñesa dentro da cuncha. Vale, o teu é moi gañador, A ver. Eu creo que sí, A ver, Xulio, ten unhas varillas furadas, tampouco... É verdad, Hai que furalo, As túas son cunchas decentes, os teus son... Ah, salta, che! Hai que furalo. Ah, ahora que? Non é tan homo, ahora, cando salta. Eres... Claro. Eres como un neno pequeno, pero dormalo. Que listo, home, eu era o peor da clase. Imos engadir... Bueno, uns champiñóns. Vale, champis. Antes falábamos da cocción das cunchas, e tamén me gustaría saber o tempo. Estas son 12 minutos. Ah, bueno, estas son máis que as de Xulio. Bastante máis, casi o dobre. Sí. O que poña a bolsa, poñes a bolsa, jafas, porque hai que buscarlo moitas veces, non se ve a primeira, Regulamos aí, é o que poña a bolsa. Entón, a túa boloñesa leva champis, pemento, cebola, que máis? Tomate triturado. Tomate triturado. Un dente de allo, sal e pemento ao gusto e a carne. Vale, a carne que é? Porco, tenreira, mestura... Pero é o que máis che guste na casa, vale calquera. Neste caso, porco, tenreira, pero marrao, como diría Begoña. Marrao. Vale. É que a boloñesa, buf, sempre é prato gañador, Dentro das cunchas queda espectacular. Uf,
Ten que quedar para isto unha boloñesa espesiña, eh? A min gustame máis espesa. Claro, a min gustame, non que che caia toda a boloñesa aí entre o garfo, tal, non, que collas en bloque. A boloñesa. Exactamente. Que a collas en bloque. Exactamente. Así, así, así. Vale, vale, vale. Gústame, gústame. Moi ben. Que pedazo prato, eh? Así non lle temos medo nin a esas pastas diferentes que hai no súper, nin sempre facemos a boloñesa co espagueti. Bueno, que claro, outro tema é o das variedades das pastas. Temos no supermercado sempre moitísimas pastas, entón podemos coller a que máis nos guste, non? Neste caso son conchas que se poden encher, pero poderíase facer esta boloñesa, se queremos, con espaguetis, con macarróns, co que queiramos. Claro. Será a ver, que nos dé a gana. As estriadas que se chaman rigate, sí, rigate, esas collen moi ben as salsas, claro. Ah, as que teñen rayas, por iso absorben ben a salsa. Claro. Vale, vale. Vou deixar aquí a miña... Pensei que acababa o programa con ela. No, casi acabo o programa coa guitarra, pero no, neste caso non imos rematar o programa coa guitarra. O que seguimos facer é chamar a nosa convidada de hoxe, que pase, por favor, pido un fortísimo aplauso para Rosi de Ferrol. Venga, imos alá. Hola, Rosi, que tal? Hola, buenas tardes. Como estás? Ben. Hola, Rosi. Ben. A ver, Rosi pedíenos, pois... algo para sair da carbonara, non? Que é algo así moi moi habitual, non? Entón, para sair un pouquiño, e temos dúas propostas. A ver que che parece. Primeiro, vamos a chegar aquí a Lucía, que temos moi pretiño nosa. Aí estás vendo unha boloñesa riquísima. Lucía, contalle que vas facer. Vamos facer uns conchiglionis, unhas conchiñas de pasta, ímolas rechear dunha boloñesa ben saborosa, e ímolo poñer para acompañar sobre unha base de unha bechamel, así liseiriña. Ai, sí. Lixeirinho. Uá, palpítame o corazón da tatuaxe polo teu plato. Pum, pum. Sí. Ben frío, ben un fin de semana terrorífico, poste facer esto na casa. Sí, sí, no, no, en serio. Ademais é que mola porque leva moitísimo, igual a xente non aprecia tanto na casa, pero leva moitísimo, moitísimo boloñesa. Aquí é unha cantidad moi grande de boloñesa, sí, sí. Este é o meu truco. Ourego. Atención. É un truco moi sinxelo. Atención. Ourego da horta. O truco de Luciana. Nacida na Roma antiga. Pero vende ourego, decir, sen medo. Ourego sen problema. Sen problema. Sen medo, da horta. Da horta, mellor. E senón do súper. Vale, vale. Vale, vale. Moi ben. Bueno, moi solvente a proposta de Luciana. Imos con Giuliano. A ver que nos conta. Arrímate aí, Giuliano. Moi ben, a ver, Xulio. Rosi, mira, ti decías que faz moita carbonara, que como ben sabes é romana, pois esta é outra salsa da zona de Roma, vale? É unha matriciana, que é simplemente guanchale, que está papada que temos aquí xa salteada, vale? Está riquísima, Rosi. Está super rica, que nos podía ser touciño, como dixen tamén, touciño entrefebrado. Tomate triturado, estes cherries, que lle metín un corte, como ves, na pel, pa que abra, e que nos quede o tomatiño limpo, vale? Vale, vale, vale. E a pasta que elegín son estes bucatoni, que é un espaguete, pero ten un buratiño no medio. Pero xa se ve que é máis gordo que o espaguete normal, non? Máis gordo, pero ten, está furadiño aí, ves? Entón, desa maneira, tamén nos vai empapar de salsiña por dentro. O burato é tamén pa que empape ben de salsa, entendo eu, non? Eso é. E vámoslo acompañar con outro queixo romano, que é o pecorino, que é como... tamén vale da Arzúa, pero da Arzúa é de vaca, este é do Vella. Vale, é un poquinho máis, é un poquinho diferente. Rico, impresionante, rico. Vale, alora, que che parece, Rosi? Que che parece? Moi bo, moi sí, bo. Sí. Teño boa pinta as dúas. Gusta cho queixo, sí. Gusta che picante. Bueno, no, entón non lle voto máis. Non lle voto máis. Non, ten un pouquinho só. A ver, Rosi pedíanos ideas, nos démoslle de momento, ou déronlle máis ben eles, dúas ideas maravillosas, pero Rosi de Ferrol, tenme que dicir, das dúas ideas, cal crees ti que vista así, que che gusta máis? Está difícil, eh? Cheira ben, estamos así todos moi italianos, moi bo ambiente, claro. Está difícil, difícil. Vale pensar, non? Hai que pensar un pouquinho. Bueno, pois imos mandar entón a Rosi á zona dos sufridores, despois chamámoste, vale? Vale. Un aplauso para Rosi de Ferrol, que está connosco. No voltas co prato, por ali, por ali, por ali detrás, da Televisión de Galicia. Ai, a felicità que produce un prato de pasta é comparable a poucas cousas, eh? Estades apagados, deprimidos porque chove dende o mes pasado. Pois poñede un prato de pasta nas vosas vidas. Aquí tardou un pouco en gustarnos porque non tiñamos costume de facer así as masas. Sí, sí, con fariña e ovos inventamos outras elaboracións, todas moi ricas, eh? Pero non se nos ocurría facer espaguetis, cotovelas ou lasañas. Sí, a pasta fresca só precisa dous ingredientes, un chisco de sal e unha boa salsa. Ademais, hai unha grande variedade, pasta corta, estriada, longa ou rechea. Dádelle
un aire novo ás vosas receitas de sempre ou probad as nosas propostas. Polo visto, levamos máis de 4.000 anos comendo este prato, así que, con algo tan antigo, seguro que acertades. Palabra de Francesco Cagnotas. ¡Ferrari! ¿Qué pasa? Nada, nada. Francesco. Mira. Se dan cuidado. Ganas moitas veces o chisopapo. Oxe dous, oxe dous. Mamma mía. Como vas, Julio? Bueno, mira, a salsiña, como ves, xa está empezando a espesar, entón vamos a volver a incorporar o noso guanchale, vale? Levámolo. Está precioso. Integrar ben. Mira que salsa. Leva tres tonterías, tres cosas sinxelas. A verdade é que leva nada a facelo. Claro. Porque hoxe, outra vez, está sen máxe televisivo ningún. No, eso aquí no hay, no hay trampa. Totalmente en directo. Y aquí tenemos a auga salgada de cocer a nuestra pasta. Porque llevo tache un chisco de sal, ¿no? Un chisquillo de sal. Entonces, vale, ahora vamos a botar. Esta auga muchas veces la gente menosprecia. Sí. Es una pasada porque ten parte del almidón de pasta. Ah. Entonces ayuda un poquito a ganar cuerpo y a darle un toque muy rico a cualquier elaboración que tengamos. Estás bien a ti también, después sí. Hablar de mí. Digo que además, si te hace falta, incluso yo salga un poco, ¿no? Claro, yo salga un poquito de sal. Pero bueno, guanchale ya debe tener ese punto de sal, ¿no? También. Pero bueno, esto vale, vale. También, sobre todo, sea para picar. Mira, vamos a ver cómo está. A ver. Vamos a mirar, que yo pienso que ainda ya falta un poquito. Ainda falta, ¿vale? Un pelín. Falta un poquito. Sí. A ver si o podemos, a ver si podemos ver na casa. Si mira, apunta para esa cámara de ahí, a ese de ahí. A este aquí. Porque ahí ides ver na casa. Falta un poco. Ah. ¡Hala, Xulio, quieto! Sí, pero se me cae, ¿qué queres que faga? No tiré. Vale, no me fixaste a propósito, xa o sei. Veña, vamos aí. Ainda lle falta un poquito de cocer. Vedes, blanco, vedes, vedes o buraco, pois o buraco ainda está sen cocer moito. Pero vamos a esperar un poquito máis. Oye, apagouse aquí esto. ¡Oh! Apagou. Sí. Atención, agora sí que entramos nun terreo inexplorado no A Voltas co Prato. Acaban de apagarse as cociñas. En directo, sí, sí. Bueno, eu teño as cociñas acaban de morrer. Non é mentira. Non é mentira. Non é mentira, é un problema. Que é verdad. É un problema. Así que, pero, por favor, podemos... vamos a intentar solucionar. Pero se nos dan 5 minutos máis de programa, podemos facer co calor residual. Vale. Vale. Nós, mentras tanto, imos ir con Lucía, porque creo que tamén temos o mesmo problema. Así que vamos a falar con ela, a ver que nos conta. Igualiño, igualiño. Tens o mesmo problema, Cris. Teño o mesmo problema. Sí. Sí. Bueno. Temos sorte, temos sorte. Está, Lucía. Volveu, sí, volveu, volveu. Vamos, temos sorte de que realmente isto faise fácil, non? Non hai problema ningún. Quer dizer, xa estaba casi feito, entón non hai problema ningún. Efectivamente. Ben, contame, logo. Vamos ver, mira como temos a isto, eh? Ah, isto está de outro nivel, xa. Fixádevos en como está esa boloñesa. Fixádevos en como está esa boloñesa. Rica, rica. Leva aí ben 45 minutos o lume. Increíble. Para que reduzca ben o tomate todo. Aquí sí que tivemos un pouco de... Máxe televisiva, 45 minutos, máis ou menos, non? Sí. Sí. Cando tomates te ven. Tempo, isto, 45 minutos para facer a boloñesa. Moi ben, moi ben. Estamos aquí xa coa bexamel. O truco de toda a bexamel, vou xo dicir. Vale, dimo, por favor, o truco. Pa todo, pa croquetas e pa todo. Dimo o truco para a bexamel. E tostar ben a farinha na manteiga. Pero sen que se chequeime. Sen que se chequeime, claro, hai que mexer todo o tempo. Torrar a farinha na manteiga. Ben, ben torrada. Hasta que faga así, casi que parece que fai unha espumilla. Aí está fervendo. Aí. Atención, eh? Mira, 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 mira. Mira, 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 mira. Oh. Ten saler, eh? Sí, sí, ten saler. No, nuez moscada. Xa, home. Que ten saler, merci, nuez moscada. Imos coa pregunta de concurso. Como se chama a pasta que fai Luciana Vázquez? Oxe. Conchiglioni ou conchas grandotas. Vale, como sí. Dechas? O nome é conchiglioni, pero se lle queredes chamar conchas grandes ou conchas de pasta, vale. Pero se lle dís conchiglioni, mellor que mellor. 664-48-3419, como se chama o tipo de pasta que fai, Luciana? Conchiglioni. Empañanos as gafas. Todo. Conchiglioni ou conchas, veña. Dalle, dalle, dalle. Moi ben, moi ben. É que isto tamén non hai que bater bastante, non, coas varillas? Bueno, hasta que solidifique un pouquinho, non? Ten que ferver, non a queremos moi espesa, neste caso. Ah, vale, vale. Bueno, sabes a onde marchamos? Sabes a onde marchamos? A donde? A un sitio que ten un castelo precioso. Ponferrada? A Ponferrada. Amelia, que tal? Boa tarde. Hola, buenas tardes. Como estás? Bien, e tú? Bueno, pois mira, vestido de, non sei se dun anuncio de colonia, de italiano dunha góndola, non sei. Non sei, máis ou menos andamos aí. Ti todo ben, sí? Mira, tengo unha madre de 96 anos que está loca por comer lo que hacéis. Bueno, bueno, pois que... Oiches, si pode vir que veña, que nos encantadísimos, eh? Ai, pobrina, mira, sempre está...
Mandame un cachín, mandame un cachín. Vale, vale. Sí, sí, eso tamén me dí a mi miña moza, sabes? Que me di, tráeme, pero non hai pa todos, ela ten que vir. Que veña un día, nos encantadísimos de que veña, que aquí pode vir xente de 96 a de 150 anos. Bueno, imos bueno. Coa pregunta de concurso, a ver se levas os 50 euros para ti ou para a tua nai. Espera, espera. Ninguén fixen a pregunta, O sea, un aplauso, sí, Conchiglioni. Vai, Amélia. 50 euros que levas para Ponferrada, un bico para ti. Para Ponferrada. Sí, un bico para ti e, sobre todo, un bico tamén para a tua nai que quere as receitas que temos aquí, vale? Sí, le encanta. La ve todos os días porque non anda la pobrina, está nunha silla. Bueno, pues mira, pues... Sí, non anda, pero está todo o rato. Mandaime algo. Pois nós que nos alegrámonos de que pase a tarde un pouquinho mellor, vale? Sí, venga, un mico. Chao, hasta logo. Que maravilla, chao. 96 anos aí, e vendo a voltas co prato. E esas son as cousas que nos gustan. Tamén nos gustan as recetas de Xuri un pouco menos. Pero bueno, vamos a ver. Como un pouco menos? Bueno. Mire, mestrou no todo. Sí, mira, xa está a pasta cocida. Deixeina a falta dun minutinho para rematala agora. Vale. Claro. Mira. Ahora vamos a botar mira que imagen, qué bonito. De este pecorino. Bueno. Para que nos quede un poquito más cremoso. Después íbamos a regalar un poquito más una vez empratado. Pero mira que arrecende. Espectacular. Sobre todo, siente de casa. Facilísimo de hacer. Hombre, esto es súper sencillo. No es complicado. Nada de tomate frito. No lleva tiempo. Comprado ni nada de eso. Unos tomatiños de Reixa. Podemos tener un tomate en conserva feito en la casa, nos. Yo digo una cosa. Sí que es verdad que Guanchá le da un toque porque huele moito. Sí. A guanchale, pero se non temos guanchale... Ule moito a fume, sobre todo a fume. Ule a fume. Se non temos guanchale, non pasa nada. Canta o touciño entre febrada en Galicia. Enterro ten touciño. Hombre. Entre febrada en Galicia. Entón, mira, Galicia enterra en touciño a Italia. A Italia. Entón, que? Non hai envidia ninguna polo guanchale. A mellor forma de invadir Italia é tirarlle os touciños. Sí. Ou deciría que lle queres comprar algo. Tamén. Sí, porque entón despístanse. Bueno... Luciana e Lucio, como sexa Xulio, va moi ben. Julio, que é moi difícil. Julio. Imos ver como vai a nosa convidada de hoxe. Imos ao público da Voltas co Prato. Veña, vamos palo. Felicita. Ahora é cando decía eu que queredes desgravar pa facenda. Pois aplaudide. A ver, Ros. Ai, está moi difícil. Xa, mira, estánse vendo aí os dous pratos. As cunchas recheas quedan superbonitas, eh? Quedan bonitas, e son moi fáciles de facer. Sí, pero que quede bonito é unha cousa. É que che guste é outra. Ui. Puñaste agora así un pouco... Non, está difícil, está difícil. A cousa está difícil. Pero vamos a ver a cal. A ver. É unha xuiz imparcial. É unha xuiz difícil. E aí está vendo a xente as dúas receitas maravillosas que Conchi vai ter a sorte e o privilexio de probar, eh? Cuidado! Vamos a dar un aplauso, en dous minutos veñete a buscar, vale? Vale. Un aplauso para Conchi, que está connosco. Ven de Ferrol, vamos con Xulio Marco. Explota mi corazón, libre. Vamos con Lucía. Pum, pum. Mira o que temos aquí. Explota mo corazón, a ver, a ver isto, explota mo corazón. Explota mo corazón, fixadevos, Galicia. Isto é unha auténtica maravilla absoluta, unha creación inigualable. É o que fixo Lucía Vázquez, ou Lucía, ou Luciana, ou como sexa. É unha pasada, eh? E ten un aspecto maravilloso. Non hai pasta que se precie, sigo un pouquinho de parmigiano. Boloñesa, pasta. Que máis leva? Boloñesa, pasta. Amor. Vale, por riba un pouco de parmigiano. Polo tanto, pido un fortísimo aplauso para esta crack da cociña, que é Lucía Vázquez. Como, preguntará a xente, como estará o de Julius Matus? Pois... Pasamos ao latín. Sí, é verdade. Bueno, a ver, máis ou menos... Pois o meu está... Espectacular. Como non teño parmigiano, pois completo con este pecorino. Sí, co pecorino. Eso, pois un queixo curadiño tamén, pero de ovella. Que recende de maravilla. Moi ben, eh? Foi unha idea sinxela, pero unha idea moi resultona, eh? Sí. É unha receita moi rica. Ah, espera, que llevo aceite. Un poquinho de aceite de oliva. Moi ben. Por riba. Sempre ben Xulio Mato para o que pido tamén, como non podía ser de outra maneira, inda que me coste. Un aplauso para Xulio! E imos
Coa pregunta de 50 euriños para a xente que está na casa, como se chama a pasta que cociñou Giuliano? Bucatini ou pasta con burato. Podemos chamar espaguetis furaos. Espaguetis furaos. Bucatini ou espaguete con burato. Espaguetis furaos. Vale. 664-483-419, chamado a Voltas co Prato. Temos 50 euriños para repartir. Por favor, chamádenos, Xulio. Arranca para lá. Vamos allá. Eu voulle pedir a nosa convidada, a Rosi de Ferrol, que se levante e que veña a comer. Un aplauso para ela, veña. Espera, non tens que vir tan rápido. Podes vir coa calma. Podes vir coa calma, ten fama. Eu entendo, porque aquí a comida é boa. É moi boa. Ai, Rosi, antes de probar, queres facer algún comentario sobre o aspecto, a calidade, o que ule, o que recende? Está, que estamos. Está complicado, porque tienen muy buena pinta los dos platos. Ya, a vida es así de dura como a caño toda verdura, pero llegó un momento de que Rosi, después de ver estos brazos creados por el señor... Qué bien me quedó, ¿eh? Por el señor Xulio. Por el señor Xulio. Que probe, veña, dale ahí, a comer, cando queiras. Fixádemos que fixamos dos pratos de pasta espectaculares. É moi rápidos, eh? Sí. Fíxate si foron rápidos, que nos sobrou aí un pouquinho de programa, sempre vamos sí. un pouquinho apurados, pois fixadevos hoxe. Bueno, pois pues salimos super antes. Ben. Salimos antes, super ben. No, non creo que saíamos antes. Imos repartir cartiños, a ver se lle damos 50 euros a alguén. Hola, que tal? Boa tarde. Hola, boas tardes. Do Milladoiro, non, Cristina? Sí, efectivamente. Bueno, moi boa terra. Que che parecen os pratos que fixamos hoxe? Pois moi boa pinta, a verdad. Calquera dos dous. Si tiveras que escoller un, Casi iríame por los espaguetis furados, que ven siendo bocatini. ¡Se ha dicho todo! ¡Se ha dicho todo! Muy bien, muy bien. 50 euriños que levas para o Milladoiro. Home, ya sabes que estás convidada, que podes vir cando queiras ao programa, ¿eh? Por muchísimas gracias. Cando queiras, aquí estamos. Un bico enorme, ¿vale? Gracias, a Veña. Vos. Chao, chao. Un saludo. Moitísimas gracias. Bueno, recordar ya a xente que todas as receitas están nas nosas redes sociais, eh? En @voltascoprato e van subindo pouquinho a pouco. Non temos brazo executor para subilas todas á vez, pero bueno, vamos pouquinho a pouco subindo. As vos pedides que máis vos interesen, vale? Aí, en @voltascoprato. E chegou o momento de Rosi, de Ferrol, que baixou a AP9 dirección Ordes para probar os espaguetis e as conchas máis ricas de todo o país. Rosi, despois de probar os dous pratos, ai, que nervios, que tensión. Mira que cara ten, eh? Quen gaña o A Voltas co Prato máis italiano? Ay. Don Julius Matos coa súa pasta furada! Aí está! Bueno, señoras, señores, nos marchamos. Queden coa actualidade, coa Hora Galega. Recorde merendar, eh? É moi importante merendar, é moi importante cear, é moi importante ver mañán o A Voltas co Prato, porque, como todas as tardes, estaremos aquí, ás 6:30, na Televisión de Galicia. Moitísimas grazas. Vémonos mañán. Chao. Ma tutti i sogni nell'alba svaniscon perché quando tramonta la luna li porta con sé. Ma io continuo a sognare negli occhi tuoi belli che sono blu come un cielo trapunto di stelle.